mellores arquitectos de Madrid, o Sorolla, sobrinho do pintor Sorolla, de Milén, o que era a Casa dos Botes, que era esa coberta de tella, pois van a... O Castelo de San Antón ten a súa propia historia, tanto é así que xa merecería ser museo de sí mismo, do que foi un lazareto, de que foi a defensa da cidade desde a época de Felipe II, isto é, o século XVI para arriba, e logo unha prisión importantísima tamén, Porlier, Macanaz, Alexandre Malaspina, na Guerra Civil, ten unha historia moi propia, e desde os anos 60 museo arqueolóxico, non? Un museo é sempre un espacio inacabado e o castelo ten as súas medidas, ten as súas singularidades. A arqueoloxía e a historia da cidade xa debía de estar en espacios máis amplios, cos seus técnicos de museo, os que dirixen, os que fan inventario, os que documentan, os que conservan, ca súa biblioteca, ca súa documentación especial, ir madurando nese mundo da museoloxía. Bueno, e logo as xoias que ten dentro, non? O ouro, o casco de ouro, os torques de viña, as diademas de época do Neolítico, de Cícere, de Santa Comba, a colección de estelas funerarias como a dioza dos ríos, e despois, por suposto, tantas outras pezas que nos vinculan ao Castro del Viña, a romana ciudad da Coruña, posiblemente Brigancia. A casa do gobernador, pois é casi rememorar a historia do século XIX, da famosa batalla del Viña, de os franceses e os ingleses, de Sir John Moore e Soult, non? Aí garda moitísima historia dese momento, non? Xa digo, San Antón é a memoria de algo inacabado que debe de evoluir igual que un país na súa cultura. Os museos, ao fin e ao cabo, son lembranzas, e as lembranzas son documentos da nosa propia historia.